calquer estudiante. Eso non é verdade. Por eso decimos que eso é propaganda. É propaganda porque non se dan as capacidades para que un concello como Lousame podamos seguir e ter as mesmas oportunidades que o resto de habitantes de Galicia. Sí. A ver, vou empezar polo xeral a nivel autonómico, despois vou pasar a Lousame para ver, para que coñezan os datos, porque eu creo que ten que ser, a verdade, descoñecemento. E, claro, por Río de Setembro, a min, o ano pasado, botei de menos unha moción na que se pedira ao Estado, cando empezaron todos os profesores, cando empezou o curso, os libros de texto se fan según o currículum que ten que publicar o Estado. Non había currículum. O de infantil chegou a principio de curso, despois dunha modificación en que fixo cambiar os libros de texto sin haberse esgotado o período no que tiñan que estar vixentes. Non había currículum. É importante. Que é o currículum? Todo aquilo que ten os contidos que hai que desenrolar dentro o necesitan os profesores para facer a súa programación. En todo o mes de setembro non estaba. Había un novo programa da Xunta que era o PROLEX para poder subir a unha plataforma todos aqueles datos da legislación nova e non había nin o currículo nos centros. Aí non hai ninguna... E iso é educación e iso é importancia. Non vi ninguna moción, pero bueno, non é só aquí, é generalizado. É a maneira de actuar que ten cada un, iso se elixe. Voulle dicir, hai máis de 5.000 alumnos menos en Galicia e os mismos docentes. Hai unha implementación en transporte escolar que logo lle direi canto é o que se invierte en todo a comunidade. Os comedores escolares, 50 millóns de euros destinados aí. Agora, un pouco máis, porque se aumentou unha porcentaxe importante en algúns casos e en outros, un 10%. As tasas universitarias, as máis baixas do Estado. É a terceira comunidade, despois do País Vasco e Navarra, en maior inversión por alumno. Non me inventei, o busquei e está publicado. 360 intervencións en obras e construccións de novos centros. E saben que ahora mismo, logo o comentarei en Lousame, pero tiña aquí anotado, e o busco, que hai un novo plan para centros educativos, no que agora se nos está beneficiando, e hai unha construcción dun novo centro moi cerca de non na nosa comarca, pero nun sitio que aumenta a población moito, e xa no 2011 se tuvo que construir, facer unha ampliación grandísima de nese mesmo concello, e agora está xa en licitación ou en proxección, non estou na Xunta ahora mismo, ese novo centro. En canto ao rural, non me gusta decir isto, pero vou a decir, cando tuve responsabilidades en educación, eu son do rural, evidentemente, pois fíxome cambiar a perspectiva que temos do rural, e a perspectiva que solamente se pode cambiar cando chegas á cidade, porque vostede mencionou as cidades, e ves cousas nas cidades, ves unha provincia, unha cidade grandísima que non hai transporte escolar, pero toman con normalidade. Ves centros educativos no centro do casco histórico que vas a ver e che cae a alma aos pés e actuei sobre ele porque creo que era necesario, pero non polo que pedían nese momento os pais, sino empezando como empezaría na miña casa. A choiva caía, todo o papel colgado polas paredes, a choiva caía aí porque estaba mal a coberta. Empecé por aí e logo se foi facendo todo, incluso non empezando o curso e cambiando as aulas polo outro centro. En canto a nosa comarca, non vamos a divagar, en canto a nosa comarca,
e vou a intentar non meterme en camisas 12 varas, ainda que se quer alguma aclaración ya darei despois con números. Hai centros educativos en que están todos os alumnos nunha aula e teñen moi cerca outro centro. Vostede, como xestora, dígame que faría. Outro centro, outro concello no que hai, e se ven de eso como calidad, alumnos agrupados no que eu me chego ali e sorpréndome que hai nunha clase, nenos de 4 cursos, en total son 10. Eu creo que era moito millor. E por que pasou eso? Porque vamos a veces permitindo cousas, pero mellor non había naquele momento centros grandes, pero que teñen a 1,9 km, tanto unha como outro cole, teñen a 1,9 km medidos co meu vehículo, un centro grande, dotado con todo o profesorado necesario, con todos os servicios, e que teñen transporte que pasa por esos sitios, para poder acudir a esos centros, tanto un como a outro. E non digo máis, porque iso non estou dando demasiadas pistas, porque ainda ten máis ese concello. E hai outro concello igual. En canto ao exame, vou dicir. A mí o que me preocupa é a disminución de 5.000 alumnos menos en toda a comunidade, en toda España, en todos os sitios, excepto onde se está a tendencia que se concentren nunhas poblacións determinadas. Eso é o que me preocupa. Pero, desde aquí creo que estamos facendo o que temos que facer. Perdóname, porque quero ler os datos que recuperei estes días. Mire, en Lousame, en educación infantil, hai nos grupos 14, 18 e 16 nenos. Non chegamos a ranking ni de broma. En primaria, 15, 22, 24, 23, 19, 20. Vamos a secundaria. 12 do primeiro curso, que podían ser, se a política que vostede di que están facendo, sería un solo curso, non chegaría a ranking ni de broma, e estarían todos nun grupo. E iso sabe o que supón. Desdoblar, se eu estou dando matemáticas aquí, ali ten que estar, eu profesora maiores en cada unha das áreas, ou medio. En segundo, 13 e 12. En terceiro, 13. En cuarto, 19. Esos son os datos de Lousame. En canto a inversións no centro de Lousame, dende que eu teño coñecemento, ese centro non tiña, bueno, como casi todos. Eu sempre pedín o meu partido, cando correspondía, se me dieron a miña opinión, que había que facer un plan estatal de centros, de reforma de centros educativos que son todos da mesma época. Igual que se fixo con outras cousas, que había que facer, programalo e facer de maneira que fose asumible, pero ir abordando eso. Bueno, eso non se vai. Entón, agora mesmo hai un plan para centros e a Lousame vamos a ir cronolóxicamente. Me vou a saltar obras porque non recordo todos. O Concello, por suposto, cumpre co mantemento, pode vostede acercarse ao cole, e cumpre co mantemento en todo o que lle é posible, en todo. E a colaboración dos distintos equipos directivos, como, a ver, é boa porque, non porque eu este, creo, eu cumplo co meu deber, eu creo na educación, creo no sistema educativo e creo que hai facendo melloras razonables, vale? E hai que priorizar tamén. Non voulle facer memoria, pero entendo que vostede non ten por que coñecelo desde aí, porque a mellor non estaba aquí ou non tiña coñecemento dese centro. Non había a comunicación externa, que ainda arrastra deficiencias, algún término que non vou decir aquí hasta que busque solución. Había un portalo, chegabas aí, os autobuses todos aí, aparcábamos todos fora,
e se querías salir, pois dabas a volta e volvías por o mesmo sitio. Agora, se fixo un teche novo, os nenos xogaban debaixo do talud onde estaba unha empresa de madeira, supoño que toda esa xente que está aquí a coñece. Bueno, eu tamén, non por eso. Claro, por eso digo, pero digo, eu que usted acorda que xogaban, eu non estaba Eu aquí, sí, me acordo pero do xogaban autobús, os nenos, esas cousas. no, pero os nenos xogaban, porque os nenos teñen natural que o fagan, se ven algo blando, intentan facer coviños, non? E o facía nese talud. A mí parecíame super perigoso, entón vamos a apartar de aí, facer un peche por onde e ao mesmo tempo comunicas, ainda que melloralo, de frente ao polideportivo, etc. Chovía dentro do ximnasio do colexio, tempo. E costou, costou que os técnicos, porque había técnicos, me refiro a arriba, que non terqueaban bastante, hasta que se conseguiu solucionar eso, e creo que agora o ximnasio do colexio decente. Luminarias, como ten que ser, sin goteiras, co piso como ten que ser, ben, como merece o usando. Se cambiou a instalación eléctrica toda. Se cambiou foxe facendo por tandas, a coberta do edificio que vostedes saben que era de fibrocemento, era da época que se construía o colexio. Eso creo que non se pode negar porque poden ir ali ao salir do pleno e ver. Agora mesmo hai un proxecto de máis de 500.000 euros e xa están en obras porque isto iba a empezar en xullo, pero a empresa que non lle suministraban as ventas, bueno, o que está pasando o estamos vivindo aquí en todos no Concello, con cousas moi pequeniñas que non acabo de entender, pero sucede. Os suministros, para calquer pequena cousa, tardan moito. Vale, a mí gustaría que estuvera rematada, ese é o objetivo, o día, por menos, o día 15 de setembro. Cuberta de infantil, cuberta de todo o edificio lista, e agora é cuberta de infantil, e todas as fachadas, son moi bellas, hai dietas, vostedes son contados perfectamente, se vai a tapar dietas, poñer a redesate, aislar. E despois pintar. Quedará a carpintería exterior toda cambiada, que ten tamén moitas necesidades, capaz moito calor, principalmente no edificio infantil, pero no outro tamén. Entón, todo iso quedará renovado. Hombre, creo que é unha mellora importante. E seguiremos. E hubo máis. Ampliación do comedor escolar. Renovación de toda a cociña en acero inoxidable, podería era, e facendo aí. Iso non é neste ano, isto xa foi no ano anterior. Cando foi o COVID nos pediron unha pasarela porque había que os nenos salisen por os infantil por un lado, os outros por outro, para non confluir, se fixo por parte do Concello, a pasarela metacrilato. Se fixo, non sei se hai algunha outra pola parte de atrás, se nos pediron escaleiras para que subíramos de primaria separados dos de infantil, se fixeron esas escaleiras. E seguimos tendo que facer cousas. Hubo que renunciar a unha pista multideporte para que o centro estuvera aberto porque non tiñamos nese momento, o Lusame ten a capacidade económica que ten e non tiñamos a parte para aportar a unha inversión importante. E menos eu na alma. Non quería empregar outro término, pero creo que todo o mundo me entende en lenguaxe coloquial. Vale. En canto ao colexio, ten programas educativos que non nos mandou e están implicadísimos, fixeron cousas super interesantes, algunha a ubicaremos no seu espacio en breve, porque non la queren ceder. Agora mesmo creo que están con 4, e que moi ben, porque eu a principio de curso intento saber que se está a facer, se van a pedir, se non van a pedir, bueno, todos esos términos. E creo que hai moitas máis obras, pero xa cambiamos algúns baños, bueno, moitas máis. Todo iso creo que é volcarse no lugar, volcarse nun centro educativo que tiña moitísimas deficiencias, moitísimas, e aparte, se non, aí a pregunte, eu non tenho por que fiarse de ninguén. Estou dando datos objetivos e estou omitindo moitas inversións, vale? Se fixo, hombre, estou omitindo unha importantísima, que é a construcción do patio interior, entre o comedor
esa obra, eu creo que vostede, como técnico de ramo, a valorará. Os nenos salen do autobús, teñen varios sitios por onde poder entrar, e os de infantil entran por ese, van directamente a ese patio, cando salen do comedor e chove teñen ese patio. Bueno, creo que non hai moitas máis cosas que outra. É que eu sabía que se me estaban olvidando moitos porque non quero tampouco aburrirtes, pero creo que é moi interesante escoitar e saber o que hai no Concello de Un. Había a aula a casa da conserxe. Esa casa se desafectou como vivenda e se pasou a que fose unha parte que fose educativa. Se construíu por parte da Consellería, así se lle pideu e o fixeron, unha aula de usos múltiples que están os profesores do centro. A mí foron me transmitiron que estaban moi ben e se a coñecen porque van aquí as votacións. Ixa era unha aula que se fixo. Sabe como estaba esa aula antes? Eu sí, porque a primeira vez que fixemos Concilia a fixemos cando era vivenda da Conserxe. E bueno, era unha vivenda que tiña tantos anos como centro, que as divisións que tiña antes o centro, que as condicións de humedade propias do tempo que ten o centro, e, hombre, é unha melloría importante. Podería seguir, porque hai moitas máis, de verdade, pero vou a parar aquí. En canto ao servicio de conciliación, bueno, eu creo que xa non me vou meter aí, porque xa estamos falando de educación, pero vai unido. Dentro do centro intentamos atender a todo o mundo que solicita. Este ano non quedou ninguén fora e vamos a procurar que tampouco quede agora no inverno e no próximo verán igual. Comedor, nada que decir. Nós temos un comedor xestionado con personal da Xunta, con todo, creo que un dos millores, non quero dicir mellor porque senón parece que lo usame, pero un dos millores que funciona de sempre e pois agora se vai mellorando, este ano tamén se fixeron melloras e que vamos a seguir por aí. No, que va. Si eu vou decir todo de educación, non, pero voulle contestar todo o que vostede dixo. Bueno, agora teño que contestar despois. No, despois, eso tamén lo vamos a establecer. Pero si quere que contestar, moi ben, logo eu remato, vale? A intervención. No. Eu teño o turno de réplica cando remate vostede, como fixo antes, non? Que a súa moción. Eu estou facendo agora. Vostede quere intervir agora, interveña. Non, eu vou rematar, eu preguntei que se rematara para intervir ou rematar. No, pero deixeme rematar. No, solo lle preguntei, como antes me preguntou que sabe sabe, que pasa. Vamos a establecer esas normas tamén e vamos a acordar na próxima comisión informativa. Non se preocupe. Pero vamos a respetar, que non nos respetamos moitísimas veces neste salón de premios. Agora voulle enumerar transporte. No 2007, en o bipartito, había esta mesma norma que agora, transporte para escolar, de educación obligatoria, que vai de infantil hasta cuarto de eso. Despois, e aí tamén vou ir a Lousame, as outras cidades, pois, se trasladan como facíamos sempre, non? En Lousame, agora, desde que se estableceu, pois, hubo a reforma do transporte, como se ten o concello que fixemos, o transporte de malla, etc. Moita xente ainda non lle chegou esa información. No mes de xuño, porque o ano pasado foi tarde, eu xa lles pedín os datos, porque para poder saber cantos alumnos hai en bacharelato, hai que ter os datos dos alumnos que pasan para o bacharelato e dos alumnos que quedaron que van a segundo de bacharelato. Que pode haber algún repetidor, que a mellor non nos consta, como ano pasado, e logo aparece. Unha vez que teño esos datos, que en xuño é imposible, estás no mes de xullo, empezo a traballar cas empresas que teñen as liñas por esas zonas, a facer unha ruta que se poda cumplir, porque en total son 20 e pouquinhos alumnos, hai algúns que non queren utilizarlo, que queren levarlos, que se me trasladan dúas familias, falo con todos eles, e se pon unha liña que vai a levar os nenos que son. E a liña
hai quen di, tiña que empezar por aquí, porque empeza por ali. Se intenta facer, e non a fan web, por suposto, dende as persoas que fan as rutas o máis razonable posible para que todos se teñen que mover algo, pero vou poñer un exemplo. Supoñamos que empezan as cargas, vale? E aí veñen os alumnos de sextoso, porque é moito máis fácil ir creo que empezar en Burzón. Non estou segura, non me faga agora caso, porque non teño aquí o calendario. Pero reúnense nese punto, pasan por Fuime, baixan, Ceres, van, é o punto de máis alumnado, onde máis recolle, que tampouco se vai a todos os sitios, porque a porta de cada neno non vai nin o 2 nenos pequenos, porque a norma, que vostede coñece, porque é a mesma, fala de 2 kilómetros, que estamos en 800, dependendo non é o mismo estar nun sitio que estar noutro, e a veces é máis permisivo cando é un lugar pois que hai unha casa sola e non sei onde. Aí se vai recollendo porta a porta e vai baixando, pasa por Carantoña, os da Beixón, creo xa os collen no mesmo cruce, na parada esa, pasan o Sanguiñal, no Sanguiñal collen os de Pousada e máis os outros, e ten un problema Vilar, porque Vilar queda a mesma distancia levalo ao centro educativo que levalo a parada. E poden dicir vostedes, e por que non vai a Vilar? Porque ten que seguir por onde siga habendo máis alumnado, que é toda esa reta hacia baixo. E despois ten que ir a Berrimes. E logo volve. E estou omitindo outra pata, que é a pata de Cerquires, Vilar de Reconco, Vilacova, vale. Os de Vilacova teñen así que eu falei cos pais, e eles tamén o decían, teñen un horario porque en Cerquires recollos antes. E en Vilar de Reconco e Vilacova igual, pero son os únicos que teñen todos os días unha línea que os sube de volta. E que teñen que madrugar os 15 minutos máis. Agora hai unha consulta feita a outra empresa que teño, pois como ten aquí menos líneas, pois non falei con ela, a ver se podemos facer algo aí. Pero se é rizar o rizo, non? Eu hoxe puxeme a primeira hora da mañá fronte ao instituto. Mañá vou a ir xunto a outro instituto. E vexo os rapaces que chegan sen ser de Lousame tamén, e a hora que chegan, ali hai unha estación de autobuses onde poder labrarse. E en pleno núcleo, se estás 15 minutos esperando a que empece as clases, estivemos sempre. Que eu quixera que todo o mundo tuvera as maiores comodidades, sí, pero temos que respetar tamén as normas que hai establecidas desde fai tempo, que tuveron vostedes, que tuvemos nós, dos servicios complementarios, transporte, comedores, etc. Vale. Somos a comunidade en inversión por alumno, despois a terceira, despois de País Vasco Navarra, como antes dixe. 360 intervencións, agora xa son 400, e vamos porque isto é doutra intervención que tiven que facer noutra ocasión e en outro lugar. Menos a alumnos e o mesmo profesorado que antes incluso que antes do COVID. E non hai fecha de resultados. Vostedes si comproban, non o vou facer aquí, porque non lle quero cansar. Os resultados do acceso á universidade, vai haber os resultados de Galicia e os resultados nosos, e vais a sentir contenta porque son moi bons. Temos 2.200 centros educativos, pode estar desfasado, xa pode haber 2.203 ou algún máis, porque este dato é anterior. 343 máis que a media estatal. Iso supón manter os edificios, dotados de profesorado, transporte, comedor, todo iso, vale? Os libros de texto. En todos os colexios hai un banco de libros. Hai libro digital, para o que tamén se implantou desde a Consellería, que tuveron a todos os rapaces e ten un nome ese programa. Agora, se vostede está escoitando a Suecia e a Noruega en concreto,
que foron os pioneiros nesto, e agora están... Vale, e nos vamos a ir detrás porque sempre foi así, porque eles tamén non son os mesmos que nesa época. Eu se tema sigo porque me interesa moito, por eso sigo. Miro curiosa cando un xa vai cumplindo anos de que as cousas a veces se implantan, logo volven, e se vai quedando despois cunha opción mixta, que é o que ten que ser, en que as dúas cousas convivan, e son as dúas necesarias. Abandono escolar pasouse de un 26% a un 8%. Galicia é a comunidade autónoma que mellores resultados, pero non que o diga a Consellería, o di o informe PISA da OCDE e o di o Ministerio. E está casi idéntica como outra comunidade. A maior taxa de inclusión, Galicia. A ratio das mellores de España, empatado con dúas comunidades autónomas. Non hai brecha nos resultados entre o rural e o outro. Os centros son, hai uns bonísimos, regulares, e hai outros que necesitan actuacións. 2.200 centros educativos, 340 centros máis que a media estatal. E non quero cansarles máis. Eu non quero, creo que hai moitísimas cousas que mellorar, pero creo que non estamos na común, hombre, estamos en campaña, xa se ve, pero que non estamos, eu non, porque non me presento a ninguna elección agora, pero creo que é evidente, e xa, se me tocan Lousame, me tocan a vena principal do meu corpo, sabemos que estamos volcándonos ao 100%, que move Roma con Santiago para conseguir inversións, que intentamos desde aquí colaborar en todos os programas educativos de igualdade, non só de igualdade, de todo o que nos piden e que nos podemos, vale? E cando temos algo interesante de algún científico que, por exemplo, Fran Canosa, que me encantou a mí cando foi a dar unha, non sei se foron vostedes, non me acordo, unhas charlas que deron na escola da Mina, é boísimo, ese señor, esa persoa, e fui ao centro educativo un día, cheguei tarde, se me permitían hacer a actividade que facía no cole. A mí me fascinou, como un neno, é impresionante. Este ano vamos a tratar de ofertar esa actividade tamén, pero a outros centros. E nada máis, o sea, podría... Os libros están dando, como lle digo aí, se aumentou tamén para a inversión, o sea, axudas hai para material escolar, xa saíron, creo que convocadas, para que hai material que non son solamente libros, que hai que comprar outras cousas, sobre todo en algunhas especialidades, algunha especial e máis, e que se incrementou. Si quere datos, eu os paso por escrito no próximo pleno, que non quero cansar. Cando quero. Bueno. Perdón. Señor Molina. Bueno, eu traía unha pregunta sobre o autobús de bacharelato para robos e preguntas. Iso estuvo vostede explicando máis ou menos, pero non me quedou moi claro si a liña que hai de autobús para o bacharelato colle a todo o alumnado de Lousame, sacando o trozo de Vilar, que non me vostede antes. Queda todo o concello coberto? Eu teño a lista de todos os alumnos e se falou con todo, hai excepcións. Hai xente que hai unha familia que di que, bueno, mira, eu me dis horas, eu vou traballar todos os días ou non, e xa levo comigo. Incluso me ofrezco a levar a que vive aí ao lado. Pero aí ao lado viven dúas familias, cerca. Unha delas non tiña ningún problema, pero vais a noia unha dos dous membros da familia, unha vez un a outro, e tamén o van a dir que non teña ningún problema, senón que coñen un autobús ali no cruce. Hai unha persoa, a mí non me, de verdade... Non me as persoas, non, pero... É que nin familias, porque vai usted ubicar e non podo dar datos... Pero si quedan todas cobertas. Habendo a excepción que non me vostede antes, e máis... O que acaba de dicir, que hai familia que quere levar e tal, si queda todo contigo. Non, aparte deso, voulle decir. O principal problema aí é o que lle decía antes, a ruta. Ten que empezar onde ten que os técnicos de transporte, me refiro de aquí e de arriba, adaptan para que sexa posible. Vamos a poñer o exemplo de infantil, para que quede de infantil e primaria, vale? Hai alumnos do concello que botan o tempo máximo que se pode estar no autobús.
e outros que votan pouquísimo. Pero a ruta hai que establecela que sea asumible e razonable. Eso é verdad, sí, e sempre estaban